Esta comparecencia é para explicar a posición de voto do BNG nos orzamentos do Estado de 2022. Avanzo que nos vamos a abster porque, a pesar de que o BNG deu unha oportunidade ao diálogo e á negociación, non houbo vontade real por parte do Goberno para poder mellorar estes orzamentos. É coñecido que nesta ocasión, a diferenza do pasado ano, o BNG non presentou emenda á totalidade. Non o fixemos precisamente porque entendíamos que o punto de partida era lixeiramente mellor que en 2021. De feito, estamos convencidos de que a posición de firmeza do BNG denunciando a discriminación que as contas de 2021 facían no caso de Galiza, e votando en contra, pois foi útil porque propiciou unha rectificación do Goberno facendo que no investimento territorializado houbese un lixeiro incremento e que pasase 2.000 millóns de euros. Mas, en todo caso, o BNG, desde o principio, calificou estes orzamentos como insuficientes e como melloráveis. Nese sentido, presentamos perto de 300 emendas que estivemos en disposición de falar e negociar co Goberno. De feito, estivemos falando até esta mesma mañá en que comezan as votacións. Como dicía, lamentablemente non comprobamos vontade por parte do Goberno para incorporar propostas que entendemos fundamentais para mellorar a calidade de vida e benestar de todos os galegos e galegas. E esa é a razón pola que o BNG non vai votar a favor. Non houve avances, por exemplo, na mellora do investimento para posibilitar inversións en infraestructuras, especialmente para modernizar a nosa rede ferroviaria interna ou para implantar servizos que consideramos esenciais como o de cercanías ferroviarias nas áreas urbanas e metropolitanas de Galiza. Mesmo foi frustrado, a pesar dun principio de acordo, a posibilidade de cumprir unha das medidas relevantes do acordo de investidura, creando 3 novos xulgados de violencia de xénero no noso país, en Ourense, Santiago e Lugo, para dispor de máis recursos á hora de combater a violencia machista, porque nesta materia, como lle lembraba a ministra de Xustiza desta tribuna, precisamente en víspera do 25 de novembro, se as palabras son importantes ou realmente relevantes son os feitos. E este é un recurso necesario para poder actuar con eficacia contra a violencia machista. Tampouco houve vontade de profundizar en políticas sociais e tributarias máis xustas. Tiñamos emendas, propostas que van desde a subida das pensións mínimas até a baixada do IVA a produtos esenciais, a subida progresiva do imposto de patrimonio a partir de 1 millón de euros ou a modificación dos contratos predoutorais. De feito, todas as emendas nosas nesta materia foron vetadas polo Goberno, por tanto, nen sequera poderán ser votadas neste Congreso. Mais, tendo en conta a situación de crise social e económica do noso país, o BNG tamén marcou como obxectivo fundamental destes orzamentos que servisen para dar solución a esa situación de empresas fechadas nos últimos meses, centenares de postos de traballo perdidos e tamén empresas chave en crise, en risco de desaparecer e tamén con elas de perder millares de postos de traballo. Temos unha listaxe lamentablemente longa: Vulcano, Barreras, Aloibérica, As Pontes, Siemens Gamesa, Vestas, Alcoa. Por iso o BNG presentou emendas ao respecto e fixemos fincapé tamén nalgúna delas para chegar a un acordo. Propostas que acabaron sendo determinantes. Por exemplo, para a intervención pública da Alcoa para garantizar a continuidade da actividade na Mariña e salvagardar a totalidade dos postos de traballo. De feito, con claridade temos que dicir que se PSOE e Podemos estivesen en disposición de incorporar aos orzamentos a intervención pública da Alcoa, sería suficiente para que o BNG votase a favor destes orzamentos. Creemos que esta medida por si soa xustificaría un voto favorável do BNG porque estamos falando de millares de postos de traballo e do futuro de toda unha comarca galega como é a comarca da Mariña. Lamentablemente non foi así. A pesar de que en 2 ocasións
PSOE e Podemos votaron a favor de propostas do BNG, de resolucións na Comisión de Industria deste Congreso que reclamaban ao Goberno a intervención pública, nin o Goberno actuou nesa dirección, nin a hora da verdade, cando se lle pode dar forza de lei a esta proposta e, polo tanto, que sexa do obrigado cumprimento por parte do Goberno, están en disposición de votar a favor e dan as costas aos millares de persoas que levan anos loitando por unha solución de futuro e a todas as persoas que no mércores da semana pasada, no día 17, saíron masivamente á rúa nunha folga xeral para reclamar aos gobernos galego e español solucións á crise social, económica e industrial desta comarca, da comarca da Mariña. Por lo tanto, entendemos que hoxe moitas persoas estarán decepcionadas con esta posición do Goberno, moitas persoas, incluídos votantes dos partidos que o conforman, de comprobar como se pode actuar nesta materia con demagoxia, pero non se está disposto a actuar con contundencia para buscar solucións a un problema grave do noso país. Finalizo. O BNG sempre dixo que lle gustaría poder votar a favor dos presupostos porque isto significaría que serían bons para Galiza. Lamentablemente non podemos apoialos porque son uns orzamentos, como digo, insuficientes e claramente melloráveis. Podían ser uns orzamentos mellores, faltou vontade por parte do Goberno para conseguilo e esta foi, lamentablemente, unha oportunidade perdida por parte deste Goberno de tratar con xustiza o noso país, de tratar con xustiza a Galiza. O BNG, lóxicamente, vai continuar traballando coa mesma coherencia con que o fixo até agora para defender os intereses de Galiza, das clases populares, das maiorías sociais, para defender a mellora da calidade de vida e de benestar de todos os galegos e galegas. Obrigado.